Cobo tempo deste pequeno verán son moitos os deportistas que comezan a botarse os sendeiros en busca de roteiros homologados ou en bo estado. O consorcio turístico fixo se eco da realidade do crecemento do sendeirismo e unha das tres guías que ven de editar este ano está únicamente dirixida ás rutas da Ribeira Sacra. A necesidade de adaptarse aos novos tempos e con isto ás novas tecnologías tamén levou a esta entidade a estrear aplicaciones aplicacións para teléfonos móviles con información sobre os percorridos. O das novas guías tamén era unha, unha necesidade constatada. Bueno, tanto o plano que sacamos o no ano pasado, como estas tres guías que o complementan, é unha ferramenta fundamental. Sabemos que sí, a día de hoxe, eh, se empregan sobre todo os recursos online, vale, a parte máis digital, pero un plano sigue a ser unha ferramenta solicitada polo 95% das persoas que chegan ao destino nunha oficina de turismo. E despois pues, hai, moi, hai moitas persoas todavía que non están de todo familiarizadas con ese soportes. Entón, ter unha boa guía que perni, o sea, que pode levar calquera persoa. O que fixemos, eh, podemos ter unha guía fermosa, enorme, cunhas grandes ilustracións e demais, que da que só temos unha na oficina de turismo para ensinarlle, pero que non pode levar. Non se trata de eso, tratase de ter un soporte que eh, se xa bo, en contido, esquemático, porque senón eso, pues, pasaríamos a moita máis pasinación que o encarecería, eh, pero que serva un pouco de, de manual para moverse pola zona que calquera persoa poda, poda levarla sen sin ningún problema. Pero tanto a guía como as aplicacións forman parte dun plan de ordenación do sendeirismo dentro da Ribeira Sacra, destinado a fomentar esta actividade e conceder máis garantías tanto o visitante como os propios sendeiristas da zona. O problema co que nos atopábamos no consorcio, nas propias oficinas de turismo, é que cando temos demanda eh, de persoas sobre as sendas a poder realizar, non podíamos ir dar unha, unha resposta con certeza, uh -huh. posto que había preto de 60 rutas de senderismo, no computo total do territorio, pero non sabíamos o estado no que están. Sabemos que moitas delas, por desgracia, eh, pasados de metros xa son prácticamente intransitables. Entón, o que propuxemos os concellos eh, foi que, dende o punto de vista técnico, iban vamos a facer unha proposta eh das dúas rutas de cada concello que nos parecían máis interesantes dende o punto de vista turístico. E, pois, facendo esa proposta a cada un deles, eles teníanse que comprometer. E, pois, ben, eu, cos medios que ten a día de hoxe a entidade municipal, podo eh, facerme cargo desta ruta, das dúas, sen ningún problema, ou, mira, prefiro que sustituase esta que é máis, larga, máis longa por esta outra, que bueno, e ese consenso le vos acabo con todos os concellos. De aí saen 27 rutas coas que os concellos asinaron un compromiso de mantelas coidadas durante todo o ano. Seguiremos a avanzar sobre esta parte de senderismo, posto que das 27, só seis están homologadas a día de hoxe, eh, buscando un pouco maior presencia nos soportes, por exemplo, que levaba a todo agora que era Turgalicia, que teñen pues, as súas propias aplicacións e as súas guías, pero só recollen rutas homologadas. entonces para gañar un pouquinho máis de presencia aí, vamos a intentar homologar aquelas que teñen unha sinalización sobre todo máis deficiente. No caso de Chantada, a guía do consorcio inclúe a ruta dos viñedos de Belesar e a de Santa María de Pesqueiras, ainda que tamén está incluído o percorrido do camiño de inverno que atravesa este municipio. Tanto a guía impresa como a día digital contida na web do consorcio e o complemento das novidosas aplicacións para os terminais móviles, permitiría moverse dun xeito máis doado polos roteiros sinalados. Podes acceder eh, pues, accedendo desde os nosos dispositivos móviles con conexión a internet, se si é un dispositivo Android en, en, en Google, en Google Store, eh, se pues, si é un dispositivo Apple en Apple Store, eh, introducindo Riviera Sacra, se eh, é a primeira, a primeira aplicación que nos dan eh, para descargar. E senón non, tamén se pode acceder directamente dentro da nosa página web, no, apartado de, de guía turística, hai xa unha, un enlace para para esas aplicacións para descarga ou para o WikiLoc directamente temos o noso perfil en WikiLoc que podedes tamén únicamente se pode descargar un o track se o prefire en lugar de descargarse a a aplicación e despois completar información, posto que hai fichas de cada unha das das rutas moito máis ampliadas na propia página web.